xa que serve aos alumnos como ponto de encontro, un momento para falar, pois incluso para xogar. E como nai que son dun alumno deste centro, pois diría que ao aproveitar as zoas verdes servelle aos alumnos o desfrutan e sobre todo o coidan moito máis. O que menos me gusta do meu patio son as gradas e as escaleras do gimnasio. O que cambiaría para que fora máis bonito sería plantar máis flores e pintar o chan nos muros para xogar. O que máis me gusta do meu colexio é o pabellón, a natureza, o gimnasio e as plantas. O que non me gusta é as gradas. O que cambiaríamos é o pabellón para que non nos mollemos e as gradas. Eu pintaría os muros de moitas cores. A mí o que non me gusta do patio é que resbárase moito na entrada cando chove e que non é moito colorido. A min o que peor me parece é que cando chove no patio grande hai moitas pozas e que no patio hai moito cemento. A mí non me gusta que haya zonas descuidadas e que o patio pequeno este inclinado e esvare. Os patios de recreo son unha zona onde os alumnos disfrutan do seu tempo de lecer, polo que a súa organización e distribución é moi importante para a súa seguridade. Purple candy haze, and I love this place. Smiles upon my face. Purple candy haze, and I love this place. Smiles upon my face. Take my hand, it's lyrical. Candy colors magical. Never let me go. Take my hand, it's flower bees. Working on that summer breeze. Never let me go. Shooting star, we have come so far from home. Everywhere too hard, chasing dreams right from the start. Heart to heart, heart to heart. My heart to reign the empire side.